Ben, cortamos. A min encomendarme, e agradezo yo a Real Academia que chamara para isto. Aí pon, non é o título que ven no programa, pero unha cousa parecida, como explicar talasonimia. A Elena xa se lle mira a vocación de xornalista e de mestre, de profesora que é necesario explicalo, espallalo, que é un patrimonio cultural inmaterial máis. Que estean aquí hoxe David e Raquel en lingua de signos porque nós, todos os brans, algún bran até 4 barcos de 250 persoas cobrando, xa non é un barco calquera, enxéronse os 4 barcos. E o que lle chamamos as xeiras do Ien. Eu vou procurar facer agora un remedo do que facemos nese barco, penso que casará ben co que me pediron, e se non correxídenme desde o público, dixo non o queremos, eu cambio, pero intentarei que sea así. No barco hai que pagar, porque o barco é moi caro, hai que pagar 17 ou 18 euros, e no último barco éramos 240 e tantas persoas. Ese non é o público de 4 autobuses do Inserso ou non que enchen o museo, non. É xente que ven ás 10 da noite ao Porto de Baiona, ao Porto de Panxón, que previamente pagou 17 ou 18 euros, e son socios do IEM, parece que pagan 15, para vir, como non saben quen, ao medio do mar, a que lle falen do que imos decir. Non quero decir que un público selecto, pero hai que ter o propósito con Baiona chea de xente, coa Panorama tocando na palma e con pementos de padrón marroquís nos bares e con todo iso, querer vir a escoitarnos ali e a mirar para este mozo e para esta moza. O barco é o último barco que ven da illa, o que ven de Cangas, de Piratas de Ons, da empresa Navia. E o primeiro que explicamos, isto quero que quede claro, eu non son mariñeiro, eu non son guía turístico, nin falta que fai, porque ora hai ese grupo de guías turísticos, sobre todo en Santiago e compañía, que presionan sobre os que explicamos. Teremos conflito algún día, estou no esperando, pero que non organiza non é o Concello de Baiona, nin a Xunta, nin a Diputación, é unha asociación da sociedade civil que se chama Instituto de Estudos Miñoráns, que imos camiño dos 27 anos de existencia e que levamos e que nacemos, e está nos nosos estatutos, para estudar, publicar, divulgar e defender, e iso costanos disgustos, non, que non me disgusto, que te deixe falar un alcalde, ti disgustaste. Non, ainda te alegras, bueno, é o que aforramos, porque non decimos o que queren oír, denunciar as agresións ao patrimonio natural ou cultural. E dentro disto, dende hai das primeiras actividades do IEM foi recoller os nomes en terra, a toponimia, e os nomes no mar, a talasonimia, vimos dicindo desde hai 20 anos que é urxentísimo que os homes de Boina, eu teria que marchar hoxe pronto porque morreu un dos informantes con 89 anos, resucitou o 11 de outubro do 56, foi o barco o Cabo Villano, isto dentro da naonimia, e ali morreron 3, e morreu o pai do que morreu hoxe, e foi un día de luito grandísimo para Baiona, porque morreron 3 mariños de Baiona ás portas de Baiona, no carreiro do lobo. Por non dar volta ao lobo, foron polo carreiro para atallar, e tocou Joelis nunha pedra no Lobato, ou no ABC, e este home tiña entrevistado, que eu teño que regalar as fillas que ten, e dixolle a bordo do barco que pa, e dixo, fillo, non temos nada que facer e imos morrer, e ali morreron 3, o pai non levou pa terra, fixolle todo o que quería facerlle e nada, e o que nós explicamos é fruito do traballo, chamalle científico, chamalle aficionado, o aficionado científico que queiras, é os estudos que facemos de recollida, como facemos, chamámoslle xeiras do IEN,
como temos xeiras do IEN a desta semana, non sei cando é, esta semana, que van ao Val do Ellas ou a semana que ven, a explicar o galego daqueles 3 vilas ou aldeas que hai alá en Cáceres. Facemos estas visitas nocturnas en barco, mira que son raras, nocturnas en barco, ou facemos as nocturnas ao medio do monte a explicar a mellor arte rupestre que hai no mundo que temos no Val de Miñor, inda que pensedes que é Campo Lameiro. É o Val de Miñor onde están os millores petróglifos do mundo, do calcolítico e do bronce. Entón, iso deixámoslo claro de entrada. Deixamos claro que íamos estar 2 horas, e non estou falando das 2 horas, pero case, e íamos falar moito, ou algo, perdón, de arqueoloxía, porque dende o mar íamos mirar un sitio onde hai muiños naviculares o Portefixo espectaculares, tamén están no Val de Miñor, as Pinixas pequenas, ou as Jateiras, ou a Porta, ou chamase o mesmo sitio. Imos a falar algo de toponimia, explicar que a toponimia, que nos parecen cosas moi evidentes, pero é unha palabra rarísima da toponimia. Dunha volta, non vou dicir onde, chamaronme para falar de talasonimia hai moitos anos, un sitio onde hai unha recollida espectacular de toponimia moi ben feita, e o presentador dime: aquí, isto ven polo de toponimia, aquí está José Lois Villar, 2 acertos, estuvo aí, do Instituto de Estudos Mindonienses, tamén é un gran acerto, que nos vai falar de toponimios, e quedou, iso non foi o peor, cando leva media hora falando, dime, vai acabando, home, déixame respirar, que anduven, era a 2 horas e media, e tamén tiño dor de cabeza aquel día, era 2 horas e media da casa, bueno, era militar retirado, tampouco esperábamos moito máis. Entón, explicamos moito de talasonimia, e dentro da talasonimia falamos bastante dos naufraxios, que os naufraxios deixan tamén nome. Aquí eu sei que vai chegar o tempo que me van cortar sin decir todo o que quero decir, pero hai que explicarlo así, elevamos ao lado intérpretes de lingua de signos, e no último barco, sin poñérense de acordo, había 8 xordos do Ferrol, de Pontevedra, de Vigo, do Val de Miñor, que coincidiron, reservamos a primeira plana, porque tanto David como Raquel poñemos un foco que non cegue os de atrás, pero para que miren como están signando. E deixamos ali un espazo de tempo, que non sei quen vai explicalo, que van a ter tamén aquí os 6 minutos para explicar, que é realmente a lingua de signos, e a que comunidade, ti vas a explicarlo, e a que comunidade chega. Claro, se non está publicado nin nada, é unha parte da cultura inmaterial a que non teñen acceso de ninguna maneira, e nós estamos orgullosísimos de que o teñan. É importante abrirle tamén o campo cultural de información ás persoas xordas, porque aínda que pensemos que todo está aí, non está. Vas me creer en mí? Oído. E as persoas xordas teñen unha falta de información e de acceso á información. E cando facemos que se fan moitísimas charlas, moitísimos eventos como estes, realmente non están abertos ás persoas que teñen un problema de audición. Afortunadamente, o Instituto de Estudos Miñoranos, Xosé Lois, está sempre pendente dese tema. Eu estou facendo unha investigación doutoral sobre a toponimia na lingua de signos. Moita xente pregunta, pero de lingua de signos española ou de lingua de signos galega? Pois, se queredes saber máis, preguntadesme despois. Eso non quero. A ti non che vai falar. Bueno, xa está. O que quero dicir é que moitas veces, cando pasa o tempo, botámonos a mans á cabeza dicindo, por que non hai isto? Pois porque naquele momento as persoas responsables, porque non só son as institucións as responsables, hai persoas responsables que toman decisións. E moitas veces non toman decisións. E non tomar decisións é deixar cousas para o destino. E o destino agora pregunta, hai lingua de signos galega?
a quen lle botamos a culpa? Ben, unha das cousas que lle explicamos, que xa non é do mundo da xeoloxía e do clima, é que nós cando saímos do barco do Porto de Bayona, de Panxón, que facemos alternativamente, a masa de agua para un profano na materia, como a min, para non ser unha masa homoxénea de agua, pero para un mariñeiro, a maneira de mirar o mar é completamente distinta a un home de terra. E a masa, eles están mirando, e xa o mirastes antes, é unha ecografía, unha radiografía do fondo do mar. Eles saben perfectamente o que hai no fondo, se hai pedra, se hai area, que disposición ten a natureza do fondo. Pero é que todo é cambiante. Todo é cambiante, quer decir que nós cando saímos á Baía de Bayona, que ningún mariñeiro chama a Baía, senón que lle chaman o pejo, esa palabra tan bonita, sitio profundo, no río, de piélagos, ou no mar, temos no Val de Miñor, temos o Pejo Negro tamén nun río, precisamente, que desemboca aquí neste Pejo de Bayona. Iso hai nada máis que 18.000 anos, unha persoa, un madrileño que viñera a Bayona a bañarse, tería que ir por fora das xías, por fora da illa, porque a batimetría non en largo, sino en profundidade, era menos 120 metros, pero non era para nós, é para todo o frente da costa de todo o mundo, porque foi un período extremadamente frío, o último glacial foi o burmiense, e iso chupou a agua dos océanos para concentrala na Antártida e no Polo Norte. Hai 10.000 anos, 11.000 anos, a batimetría, subiu o nivel de agua de 120 a 60, pero seguía quedando moi lonxe da costa. Entón, pensamos que estuvo todo igual sempre, non. Hai 4 días, casi no comezo do Neolítico, hai 8.000 anos, 10.000 anos, non estaba nada así. Pensamos que a Praia da Ladeira, que é unha barra de area que serra a desembocadura do Miñor, a Foz, esa palabra tan bonita, a Foz do Miñor, iso está demostrado por estudos da Universidade de Vigo, que iso leva aí sobre 8.000 anos, non había nada, nin estaba esa barra de area, nin estaban os motroncos entre Caldebarcos e Carnota, a lagoa da Birbiricheira, os motroncos, nada diso estaba aí, todo é cambiante, son cambiantes os nomes. Ten publicado Gonzalo Navasa nun artigo espectacular que quer falar do nome da Coruña, pero fala de moitos nomes que cambiaron, a propia Guarda, que me parece que era Tarais, non? Ou Lazoido era, que ti sabe o mellor. Salvaterra era Lazoido, e Vila Praia de Áncora leva aí 100 e pico anos, chamábase Gontiñais, todo é cambiante. E Bayona era Erisán, que así está na documentación do Mosteiro de Oia. Tan é así que ese nome que se lle puxo alá a principios do século XIII, polo 1201, e Timpono, Eiden, Vila de Novo, nome en Bayona, documentación de 100 e pico de anos máis tarde, no Mosteiro de Oia, no 1300 e pico, di Bayona, que a xente, además está en galego, que a xente chama Erisán, xa non é tan fácil cambiar os hábitos. Cando se mete unha mentira en calquera tema bibliográfico de bioloxía, de arqueoloxía, unha mentira, unha falsidade ou unha cousa así, costa 100 anos sacala. É un problema, é como as mentiras que contan agora os políticos, para sacala algo quedará. Temos no caso da arte rupestre publicado unha cousa, e cando hai un animal grande, un cabalo grabado ou un cervo macho, e detrás hai un pequeno chegando os cuartos traseiros, iso está publicado hai 60 anos como o lisqueo de genitales. E así quedou. É un can que está cazando esa presa, é unha escena de caza clarísima. Non hai que nos saque daí, e seguimos o lisqueando os genitales, daralle moito gusto, pero ese non é o caso. Entón, sacale un traballo que nos leva tempo. Hai cousas aquí que imos pasar rápido, porque xa as dixo Ángeles antes, xa citou tamén Elena, que hai que, primeiro, documentarse ben. E documentarse ben para darnos a razón do traballo que estamos facendo. Non sei se publicámoslo xa no 2007, 2008, todos os análisis
do que é o frente do mar de Baiona e Panxón, pódenos achegar pois 40, 50 topónimos, empezando no 1300 e pouco, naqueles portolanos que nos achegan un nome, Baiona de Miñol, según o que elaborar o portolano fora italiano ou non, e a realidade da recollida de campo que nos facemos é de centos de topónimos na mesma zona. Eses están debaixo do pano da cabeza das arjaseiras, das percebeiras e debaixo da boina dos mariñeiros que foron a explotar ese medio. E iso son recollidas irrepetibles e son recollidas que vai a morrer con eles. Non está registrado en ningún sitio. Temos que registralo nós nos 1200 kilómetros, según se mida a costa que temos. Nós a primeira recollida que fixemos na parte de Roberto Rodríguez Álvarez e Baiona, Nigrán e a Guarda que fixen eu, recollemos, pois calculalle, ainda que ir a Baiona son 25 km ou 30, e que a costa cos recunchos que ten, que sean 35 ou 40. Recollemos 1272 topónimos sin recoller o medio do mar. E sen recoller o medio do mar, mirade que densidades saen. Saen uns 30 topónimos ou 30 e tantos por cada kilómetro lineal, porque a presión antrópica sobre o medio foi terrible. E nós no barco explicamos, porque a xente a veces non repara niso, que a toponimia ten dúas funcións primordiais. A primeira é a de ser xeolocalizadora. Calquera nome que digas está aprendida polas partes interesadas, en terra dentro o neno, a nena que ten que ir ao monte co carro, e no mar o neno ou nena que ten que acceder. Acceder a que? A franxa intermareal, instalacións portuarias, a superficie do mar, xa puxo Elena antes, está zonificada, está nomeada como se foran barrios dunha vila ou dunha cidade, a superficie do mar, o fondo do mar está todo nomeado e coñéceno perfectamente, e as marcas por terra. Mira que unha marca está nos dando marca primaria ou xenlleira, que lle chama a bibliografía catalana e valenciana, a marca beira do mar, a primaria ou xenlleira é a máis inamovible, e isto desde o barco, como é de noite, temos un láser, e iso é unha maravilla, hai que facelo na Arousa este verán, márcalle por onde marca, pois moi ben, e dali tiramos unha marca, e que ven aquí, e poñemos, por exemplo, a laxe da marca Horda, o Monte de Peitieiros, tiramos unha liña imaginaria pola Virxe da Rocha, pero esta liña debe acabar pola Habana ou pola Habana, non sei por onde pode acabar, hai que cortala. É tal a precisión que ten que tira unha liña da Guarda e din, segundo, isto decían los Elegante, un home nacido en 1916, que aprendeu a talasonimia do século XIX, e que o deixou escrito nun caderno de marcas impresionante. A culpa de caderno, eu cando estaba escribindo iso, puxenlle libreta de marcas, e correxindo o texto aquela señora que está ali, a Ana Isabel, e díxome, caderno de marcas, e caderno de marcas vai quedar para sempre na bibliografía, que é un caderniño de marcas, é escrito íntegramente en galego, que é unha pregunta que despois deixarme que vos repita algunhas palabras tito no debate ou nas preguntas, cun vocabulario espectacular de vexo, non vexo, abicado a barbear, xa un vocabulario, un arjón mariñeiro espectacular, e dos dous mojotes que hai en Santa Trea, onde está a capela e onde está o museo, o segundo mojote, o de atrás, iso a 30 km e 1 centímetro, iso non é nada. E tiran unha liña e non pasa por calquera sitio. Temos o Faro Novo, que agora é un hotel de luxo, e o Faro Vello, que é outra tapería de luxo agora, e non digo de quen. Entón, a pasar polo Faro Vello, pola esquina de riba do Faro Vello, e onde se cortan é a laxe da marca Horda. 7 brazas de fondo, hai unha laxe, unha pedra plana, esa cantidad de datos que dá iso é impresionante, coa salvedade de que a laxe da marca Horda, ese monte marca Horda, chamanlle os mariñeiros pola forma ancha que ten, pero que a xente de Gondomar, a esa realidade orográfica, chamalle o alto da Parajuda,
os da aldea de atrás de Morjadáns chamanlle o Alto da Furna, e os de Malvas, de Maloes, de Xusao, chamanlle ao Alto da Furna, e os propios de Peitieiros, Castor, Alonso, Cambra, que nun monte así pequeno nos deu 245 topónimos, unha cousa impresionante de precisión, en terra chamalle o Alto das Jaias. É a mesma realidade e ten 4 topónimos. Agora non me dá tempo, pero nós temos en Baiona unha tomada, unha terra de monte, con 5 topónimos dependendo da comunidade, Belesar, Baiona, Sabarís, que se refira a elas. Entón, a xente, isto ben explicado, tamén é certo. É hora de acabar, pero ti... E acabo. A xente... parece que lle gusta porque tens que estar falando e observando a xente que tes dentro. Tamén é verdad que teñen un sentimento de insularidade total, como cando non había ponte na illa, están ali e telos presos e teñen que escoitarte, aínda que non queiran. É un mariñeiro, ten que combinar moitos saberes, mirástelo no que dixo Tito antes, o primeiro que ten que ser, vou cortar con isto, despois se acaso, se terxa falamos no coloquio, ten que ser biólogo primeiro, falouvos de 20 especies de peixes, ten que saber os hábitos e os hábitats dos peixes para acceder a eles, para matalos, para cazalos, a etoloxía animal, e ás veces danlles clases aos biólogos, ten que ser un ser moi observador, e dependendo de se o peixe está no limpo. E cando estou falando do limpo de todo isto é que o fondo do mar teñeno categorizado. Si hai area é o limpo, separado, non é xunto. O limpo. Pero se unha manchiña pequena é unha hallada en Baiona, unha halladela en Saiáns. Si alargada é un rejo. E se hai pedra, iso xa ten unha variedade, a pedra por antonomasia é o seco, se unha pedra cando baixa a mare que se mira é un perigo para a navegación é un baixo, en Baiona vexo ou non vexo unha pedra un pouco de arrazo é unha olja, a palabra con en Baiona non existe, está na toponimia en 3 sitios, pero nada máis, pero é un cabezo, pois hai puntal, hai serra, hai centulo, hai moitos máis. Está o fondo do mar categorizado sen nunca bucear. Entón, coñecen os peixes, saben os seus hábitos, entón, dependendo de onde vivan, como vivan, cando están en comida, cando non están para desovar, ármanse na casa, este mariñeiro que morreu no Outronte, Gito, o fillo de Luís o Calvo, era espectacular armando aparellos, foi campeón de Galicia e de España de armar os parellos, nin os da Guardia, que falaba mal de vos, nin vos imaginades o que falaba mal de vos, os de Vigo nunca miraron unha rede, e os de Cangas eran uns burros, e decía el, déronos unha brasa de pano para facer, cando eu xa acabara, os de Cangas non empezaran aínda. Pero bueno, iso é a idiosincrasia vosa. E despois, tes que acceder ao medio do mar, quedou vos clarísimo antes con Tito Chirro, volanteiro, molleiro, angariñeiro, jamela, iso ten outras implicacións que non lle deu tempo de explicar, pero que a sabe. Despois, antes de ir ao mar, nunha embarcación que non era motor, tiñas que ser un predictor do tempo, porque se estás na serra ou no cantil a 8 horas, a 6, a 4, 2 horas da casa e miras vir o semblante que ven mal tempo, hai que escapar para a terra para evitar os naufraxios. Entón hai que predecir o tempo. E por último, xa remato, hai que coñecer o fondo do mar, as pedras, que aquí é onde entra o campo do que estamos falando, a talasonimia, os nomes do mar que son, non acabei antes como topónimo, son xeolocalizadores e son descriptivos. Pasa que a descripción, os topónimos co tempo volveronse escuros e pouca xente sabe o que significa Baiona, Guarda, e sobre todo estes topónimos que estudou Edelmiro Bascuas nos hidrónimos, os nomes das illas, que son prerromanos casi todos, perdeuse o sentido da palabra original, que era unha palabra da lingua normal e corrente, falada na casa do galego daquel tempo, e non sabemos o que significa, pero foi unha palabra que describía a realidade, xa falamos de laxe, de pedras e todo. Deixo-vos agradecer a David e a Raquel a súa interpretación, e ademais teñen público diante. Tamén para aquí arte e coñecementos, con música de Gardel, compuxeron un
poema que remata: está triste nuestra ría porque varó el aslau hace meses en Lampril en septiembre que hace años Escorlán en Comailán. Hasta el borde de la copa de champán los farallones, cuántas almas fueron a padecer. Se siente desgraciada nuestra ría, al entrar cayó el eslau. Hace meses el Gran Prix hace años el Escorlán. Cuántas vidas regaté, que todo mi dolor bebiéndole de hogar. Siempre recordaré las tragedias del mar, aquellos infelices, la noche de Navidad. Ese amigo nomás, ese Meisene, hasta el borde de la copa de champán, que mi vida se ha ido tras de aquella que no supo mi amor.